ímonos centrar na figura dunha persoa moi vinculada durante moitos anos ca nosa entidade, con Ana Burillo. Ana Burillo foi a directora número 9 desta entidade. Ela foi a primeira muller directora dentro da fundación e dentro da entidade. Pero facéndolle unha homenaxe a Ana María Burillo, estou obrigada a decir algo. Eu entrei aquí nesta escola, que é a miña escola, que é o meu centro de traballo, cando deixe de dedicarme a outras actividades. Eu entrei con Ana María Burillo. Ana María Burillo era unha revolucionaria da educación, entendendo a palabra revolución como aquela que pretende cambiar as cosas para mellorar a sociedade, a vida das persoas. Ana Burillo creía profundamente na educación para todas e para todos e de calidade. Cando Ana María Burillo entrou en Escuelas Nieto, con ela entrou unha forma de facer educación na que os nenos se educan en coñecementos, pero tamén en valores, en principios, donde a música, o teatro, a poesía, a literatura, donde todo forma parte da educación. Porque seguramente Escuelas Nieto marcou o século XX na cidade de Vigo de forma notable, porque foi unha avanzadilla dunha forma de entender o ensino dos nenos, entendelo desde aquela versión da Institución Libre de Enseñanza, que trataba de revolucionar a Segunda República. Nos anos 30 trataba de revolucionar o ensino e a forma de entender a igualdade. E Escuelas Nieto xogou ese papel, por iso para min estar aquí é sempre unha grande satisfacción. Ana empezou como primeira muller directora dunha entidade centenaria, uns anos nos que non era doado dirixir unha muller, unha entidade, e unha muller levar pois as rendas de familias, de nenos, e a nivel social tamén, a nivel de relación cos veciños, cas entidades públicas, co Concello, co Ministerio. E durante todos eses anos foi unha época con dificultades, pero que foron as persoas que acompañaron a ela, tanto dentro da escola como todos os acompañantes que tuvo, os apoios que tuvo fora. Foi unha época moi creativa, unha época de realmente pode ser chamar reforma. E eles foron en aquel momento, foron de poder levar a cabo eses cambios, que eran cambios complicados e difíciles. A día de hoxe non entendemos moito porque damos por feito moitos logros que temos xa conseguidos a nivel social, e sobre todo, vou a remarcar de novo, é a nivel da implicación da muller e do traballo da muller na sociedade. Iso que agora todavía custa, naqueles anos era moito máis complicado. E foi unha persona altamente respetada, foi unha persona a que se tivo en consideración, participou na mesa de directores, participou nas conversas e nas reunións que facían compañeiros tamén de profesión para poder coller e trasladar aos centros educativos esa parte nova, esa parte de meter, introducir tamén a nosa lingua, o galego, que viñamos dunhas épocas que era complicado realmente. Soy alumna de este centro, entré con 6 años aquí con mi madre, de la mano de don Luis Viñas, que era inspector en aquel momento, que le dio la oportunidad de venirse para aquí. Se juntó con un grupo de profesores maravillosos que lucharon todos juntos porque esta institución esté hoy como está. En tanto esta institución siga viva e seguirá durante tantos anos, sigue viva unha forma especial de entender o ensino vivo, de entender a relación entre a xente, de entender todos os valores, de entender toda esta cidade. E por iso sodes acreedores do recoñecemento de todo Vigo, que o fai de forma entusiasta, porque sodes unha gran institución. Escuelas Nieto, que marca a vanguarda da modernidade. Parabéns a todos e seguimos o camiño que queda moito por facer. Gracias.